Villorge fueron as cousas ao Cerceda, que foi quen de gañar na súa visita ao cuarto industrial o equipo aragonés por 0-2 e non perdan o segundo gol do equipo galego. O primeiro foi de Mariño, no minuto 29. Xa era un bo resultado este, pero aumentaría a súa renda o Alondras na recta final. O cuarto non é que tivera demasiadas opcións, iso sí. Buscou o gol do empate, pero non tivo fortuna. A fortuna que sí atopou Xaco para sentenciar prácticamente a eliminatoria no minuto 89. O cuarto industrial non foi quen de igualar ese marcador e así atopábase coa sorpresa do golazo que vai marcar Xaco. Aí o teñen, espectacular. Desde aí lograba o 0-2 no minuto 89 de partido. Un gol que prácticamente sentenza a eliminatoria. A primeira das tres que ten que pasar o Cerceda para lograr ese ascenso de categoría.